sé qué decir después de todo esto que dice por amistad o noso amigo Xosé Vieira. Bueno, estamos aquí na sede de UNICEPE, que é moi importante. Perdona só um segundo, eu vou interromper o autor, porque realmente eu cometo um grande erro nesta apresentação. Pero eu quero retificar, porque dei-me tempo, perdona Ângelo, é que nós devemos esta sessão, este momento, para mim, fundamental na cultura da Galiza, que se transporta para aqui, à Unicep. E, sobretudo, ao Dr. Rui Vaz Pinto, que foi o homem que nos permitiu que nós transmitíssemos aqui aqueles conhecimentos que nós trazíamos desde o outro lado do Rio Minho. Porquê? Porque do lado do Rio Minho, norte, existe um sul, a margem esquerda do Rio Minho. E a margem esquerda somos os irmãos gemelos dos galegos. Perdona e muitas graças, Rui, por este momento. Ângelo, perdona e te passo de novo a voz. Muy ben, perfecto. Así xa queda claro o papel de UNICEF en todo isto. Como andamos con tempo limitado, eu quería cambiar un pouco o orden, falar 10 minutos ou 15 da investigación de Galicia, e despois empezar con todo. Eu creio que sim, creio que és uma boa opção. Bueno, pois empezamos por aí. Cando eu rematei a carreira, fixen unha primeira investigación, era un rapaz novo, fixen unha primeira investigación en Galicia con un cuestionario moi potente, 1000 cuestionarios en Galicia, unha investigación con unha enquisa moi larga de 2 horas que trataba moitos temas, e por primeira vez metín un par de preguntas sobre o idioma que nunca se había estudiado, porque os intelectuais galeguistas, os periodistas, os historiadores, todo o mundo discutía desde o século XIX canta xente falaba galego, 80%, o 90%, o 70%, como era o tema, non se sabía científicamente. A xente falaba do que conocía. Bueno, con 1000 cuestionarios podíamos ter unos resultados moi poderosos, con un erro de 3% nada máis. Entón supimos que falaba galego, somente galego, o 56% da población de Galicia no 1970, e solo castelán, somente castelán, o 7%. Mezclas de castelán e galego pois eran o 20% en castelán e o 70% galego. Depois quedaba un 10% aí no medio que falaba de ambas cousas. A partir deso foi moi importante, porque como tiñamos datos das variables sociolóxicas de renta, hábitat, formación, todo iso daba un estudo moi importante informáticamente, que na época se empezaba a traballar cos temas informáticos, e supimos por primeira vez con datos fiables e científicos que o idioma en Galicia no 1970, que é casi prehistoria, era unha cuestión puramente social e sociolóxica. As rentas altas, o hábitat das ciudades, a formación importante, todos eses falaban castelán. A xente do campesinado e a xente mariñeira dos portos pequenos falaban casi íntegramente galego, e se subía por la escala social falaban máis castelán, e se baixaba por la escala social falaban máis galego. Era unha cosa que parecía de laboratorio. Eses datos eran importantes porque demostraban
empíricamente de que o idioma é un tema sobre todo sociolóxico, social. Un idioma, como vamos a ir vindo un pouco, non é fácil de machacar e de facer desaparecer. Hai idiomas que aguantan 8 séculos e non desaparecen, e ao revés, cando un idioma pones toda a forza do mundo para que renaza, tampouco renace tan rapidamente. É unha cosa social, e as variables son sociais, e non é un impulso político ou económico somente, son variables sociais as que traballan en este eido. 3 anos despois fixen, non hai que falar como o Papa, fixen unha outra enquisa na comarca de Vigo, que era a comarca máis desenrolada de Galicia, onde estaba Pescanova, que era a industria pesquera maior do mundo, que inventou o arrastre por popa, os buques de aceiro para pescar cerca de Irlanda, as industrias da cerámica, que tiñan 8.000 traballadores, quero dicir, había unas conserveras. Vigo era moi potente no ano 70 e había habido unas folgas moi importantes en esa época, e bueno, fixemos tamén unha enquisa máis complicada, con máis un cuestionario un pouco máis complexo, e vimos que os resultados eran parecidos, un pouco máis do castelán, pero sobre todo o que vimos científicamente por primeira vez era o tema da diglosia. A diglosia son, como vostedes saben, cando hai 2 idiomas, un idioma importante e un idioma menos importante. Por exemplo, o portugués e o mirandés. O portugués é un idioma do país, da nación. Desde o século XIII se impuso obligatoriamente, antes se falaba latín, o reino de Portugal dixo, ahora se fala esta lingua romance que é portugués. Entón o mirandés, como estaba aí no monte, pois non se supo moito, pero a Iglesia, que sempre traballou bastante en contra dos idiomas das diferentes nacionalidades, atrasou o idioma, pero hasta o século XX, en que se estendiu o ensino xeral, ese foi o que acabou con todas as linguas no País Vasco, en Asturias, en Aragón, en todos os sitios, porque o ensino era o portugués. Entón, aí sí que foi un golpe moi duro, e a emigración, porque marchou a xente máis nova e quedaron os vellos, empezaron o declive importante dos idiomas. Foi o ensino xeral en outro idioma importante que é o portugués, e o idioma coloquial da familia, dos pequenos traballos, é o mirandés. O idioma importante, o falar grave, é o portugués, e o falar casurro, que decían eles, é o mirandés. Esa é o que se chama diglosia. Entón, cando tens que falar con médico, con notario ou con unha persona importante, falas en portugués. E ca familia, cos fillos, e cos compañeros de traballo, falas en mirandés. Eso é o que se chama diglosia, un idioma potente que ten aplastado ou machacado a outro idioma menos poderoso. Eso foi o que encontramos na enquisa que fixemos en Vigo, porque os pais falaban entre eles, por exemplo, en galego, e cos fillos falaban en castelán. Por qué? Porque o castelán era o idioma, hasta que morreu Franco e hasta bastante despois, o idioma xeral do ensino, desde os 3 anos hasta os 25, era en castelán, non había outro idioma, e por tanto os pais non querían que os seus fillos poideran perder comba no ascenso social que supón os estudos, por mor de que non superan falar ben castelán. Entón, esa era a diglosia, e supimos e vimos que había un 60% de xente que falaba entre eles en galego, e despois cos fillos falaban un 28, un 29%. Ese decalaxe era a diglosia, e por fin vimos esa cousa tan interesante. Para a xente, cando presenta en Galicia estes resultados, fai pouco na Facultade de Filoloxía de Santiago, a máis importante, onde estaba o catedrático de Sociolingüística, e onde a mí me interesaba presentalo, eles tamén tiñan moito interés, porque isto que había feito eu en 1970 non había tenido tempo nin cartos para poderlo publicar. Entón, bueno, queríamos
queríamos presentar eso, pero a xente que está na universidade hoxe en Santiago ou nas 7 cidades de Galicia, que hai campus en todas as cidades, son os netos de aquela xente que emigrou, aquela xente que cando España estivo a punto de dar crack económico, hubo o plan de estabilización, salieron 500.000 de españois a traballar en Suiza, Alemania e Francia en unos pocos meses, porque estivo a punto de crack económico o goberno español, e mandaron moitas divisas que foron moi importantes para o goberno, para as 7 caixas de aforros de Galicia e para as súas familias. Entón, eu tiña unhas fotografías feitas no 1970 para que a xente nova que está na universidade e que ten ordenadores e que fan viaxes e que teñen coches souperan o que era Galicia en 1970, que era un país totalmente rural. O 70% da población de Galicia vivía no rural e o 42% traballaba no rural. Hoxe é un 5%, quero dicir, todo eso pasou en 20 anos. No resto de Europa tardaron 100 anos en perder o marchamo da agricultura. En 20 anos desapareceu. E por iso, cando estamos facendo o estudio, estamos aterrorizados porque a sociedade rural desaparecía. A sociedade rural en Galicia esmorecía, desaparecía. As parroquias, o que son as fegresías aquí, desaparecían, porque desaparecía todo o mundo. Durante 100 anos hubo a emigración a América, pero é que esta emigración a Alemania e a Francia foi terrorífica. E despois as capitales importantes, Madrid e Barcelona, e as capitales galegas desaparecían. Pasaron do 40% a traballar no campo a traballar o 5%. Sin embargo, seguiron producindo leite para toda España. O 40% do leite de España se produce en Galicia, e antes era o 20 ou 30%, pero na época o campo era unha miseria generalizada. Era unha situación miserenta total. E a xente, buscamos a xente. Sí, nada. Pasa moito, Xosé. Mais. Está, creo que o outro. No, Xosé. Pasa 10 ou 15. Pasa 10 diapositivas. Pasa. Bueno, quero dicir que a xente non sabe a xente da universidade o que era o campo, o que era a Galiza fai 50 anos. Non saben. É imposible que o sepan. Andan en coches, andan con teléfonos e tal. Non sei se que saber. No, Xosé, pasa 10 ou 15 diapositivas. Más. Pasa, más. Que agora? Pasa. Aí, más. Aí, mira. Aí. Vamos aquí a esta. Sí. Eso é gaviar as viñas. É un traballo criminal. Traballar e facer eso a mao un 30 metros e abonar, é un traballo de esclavos. Eso xa non existe. Esta foto de 1970 pasa. As señoras plantando patacas de 1970 son fotos reales, non son fotos preparadas. Esfollando o millo, pasa. A pota, facendo o ardente, unhas castañeñas e tal, pasa. Eso... Non, há unha o anterior. Sí, é a matanza, o porco, de 1970. Este é no Grove, non é o interior da provincia de Ourense ni de Lugo, non. Este é o único momento de intercambio que é o mercado galego. A xente está bien domingada, a señora ten os zapatos limpos, están todos de domingo, as vaquiñas limpas e tal. Era o único momento en que se realizaba algo de intercambio económico, que era cada 15 días ou unha vez ao mes, que se podía vender un ternero ou unha vaca para recuperar algo de diñeiro. Todo demás era autoconsumo. Era unha miseria generalizada a que había. Isto é o 1970. É o derribar teme as señoras esas que van ofrecidas no cabaleito, non? Vou pasar. Que se ve que os pantalóns esos son de 1970. Pasa. Esta é a procesión en Ribadavia da Virxen da Patrona. Mira os 600 os coches, vaya.
estaré preparando un carril para presentar cando empeza. Esta última é o Lavadoiro, Señores de Negro, é unha rapaza que vende fora de Santiago, tal, está latricando aí con elas, e falando, explicando que o mundo é outra cousa. Bueno, vamos para e terminamos así por riba o tema de Galiza, porque é un tema que ali ten importancia, pero aquí tal. Vamos a volver a primeira fotografía. Vamos acima. Vamos a empezar, sí. Eso, muy bien. Bueno, no mundo hai esos 7.150 idiomas, están concentrados nas partes centrales de Asia e de África. En esta zona de África están miles, están o 30% de idiomas do mundo. Hai un pequeno país, por exemplo, como Camerún, que é unha cousa como España ou así, que ten 300 e pico idiomas. Quero dicir que, por exemplo, Portugal tendría 40, 50 idiomas. Quero dicir que, tú fíjate o que iba a pasar. En Oporto tocaría 3 ou 4. Un palí, outro palí, tal. Quero dicir que pasa, entón? Bueno, pois que non hai cartos para alimentar a población, por tanto non teñen cartos para mantener os seus idiomas. En 40 anos va a desaparecer o 90% dos idiomas de África, van a desaparecer todos. Con elo, toda a súa cultura, toda a súa historia, va a desaparecer todo. Ahora que en Europa, en Alemania, en Bélxica, sobre todo co rei aquel que arrasou o Congo belga, van a devolver centos de miles de obxectos que habían arramblado, es que están nos museos de Europa, pero ali casi non van a saber que era, ni para que sirve, porque van a desaparecer todos os idiomas e toda a cultura africana va a desaparecer. Non hai nada que facer, non teñen cartos para alimentar a población, como van a facer dicionarios, explicar e tal e cual, non saben. Hai 5 ou 6 linguas francas que funcionan un pouco en África, o árabe na parte norte, hai el Swahili, el Yoruba, el Lingala, el Wolof e el Efik. Hai 6 idiomas, pero son pequenas cousas. Para esos miles de idiomas que hai, non sirven para nada e va a desaparecer. E os idiomas do mundo teñen gravísimos problemas en todo o mundo de comunicación. En Europa só hai 33 idiomas que teñen peligros máis ou menos graves de desaparecer. En a Península Ibérica, na Península, 4 que vamos a pasar. Este é en 1300 o mapa que había o galego-portugués, o astur-leonés, o castelán, que se impone. Castela, desde o momento que tragou o reino astur-leonés e Galicia, se convirte en un dos reinos máis importantes de Europa. Tiña moito diñeiro, moito exército, tiña moito todo. E os reis católicos foron uns administradores moi competentes, puideron embarcarse para o descubrimento de América, mentras que o seu neto, Carlos I de España e V de Alemania, afundiu todos os cartos dos reis católicos e todo o que mandaron de América, Cortés, Pizarro, e todos os millóns que puderon mandar durante 200 anos os reis de España, desde os reis católicos para cá, son o desastre máis absoluto do mundo. Todo o diñeiro foi para os banqueros suizos e alemáns, os Fugger de todos os idiomas. Castela dou varias veces suspensión de pagos, sempre debendo dinero, porque as guerras de religión, que obsesión que a religión en España, as guerras de religión e as guerras de querer ser emperador de Europa, todo eso, gastaron todo o diñeiro do mundo contradecindo todo o que había, a lo que le habían obligado, que era que non gastaría cartos de España nos rollos europeos. Non fixo nin caso, porque os reyes pensaban que viñan directamente de Deus e, por tanto, eles non tiñan que dar razón ninguna a este pobo de desgraciados que querían impoñer ao rei o que tiña que facer.
eran reyes absolutos e facían absolutamente o que lles daba a gana, sobre todo destruir o patrimonio español durante 500 anos hasta hoxe. Todavía este señor que andivo estes días por aí todavía sigue arruinando. En esta época, na época do rei Sabio, que foi avó do rei Dinís de Portugal, falábanse 8 idiomas na corte do rei Sabio. Falábanse 8 idiomas. Algúns desos idiomas non estaban ainda moi desenrolados, nin se sabía moi ben, pero falábanse 8 idiomas. E os poetas tiñan a gala escribir poesías en 4 ou 5 idiomas, 2 ou 3 versos en diferentes idiomas. Había o latín, había o catalán, había o occitano, había o castellano, había o xudeo, que se chamaba, bueno, o xudeo, vamos a decir, e había o mozárabe. Quero dicir que había 8 idiomas en esa época. E aquí vemos como hai 5, 6, 7 esos idiomas, non? Sí, pasamos. 500 anos despois, así andamos, non? Temos aquí o mirandés, que se mantén aí de milagro, vamos a falar un pouco del, o aranés, o aragonés, o astur e o vasco. Entón vamos a falar brevemente, para non dar a pelma, brevemente. O astur, que falan 150.000 personas, bueno, foi un idioma que naceu un romance do latín e que se perdeu porque os nobles deixaron, e cando o rei pasou a ser rei de Asturias e León e Galicia e Castela, desapareceu e quedou refuxiado no pobo, nas aldeas, nos montes e nos pales profundos de Asturias. E o mismo pasou co aragonés, que tamén era un idioma que estaba entre o occitano e as linguas romances, e tamén desapareceu e quedou aí 800 anos que van aguantando. O aragonés falan 20.000 personas, o astur falan 200.000, un pouco diferente. O aranés é un pequeno val que falan 3.000 personas, din eles, e despois, bueno, estiveron a punto os cataláns de non aceptar o aragonés, que é os restos que quedan do occitano, e vamos a falar un pouco do mirandés. O mirandés que está aí, antes falamos un poquitín así de rebote do mirandés, é unha herencia do astur leonés, que decíamos esto azul que está aí, porque pertenecía a Astorga, que era un convento no sentido histórico e xurídico de Roma. Entón, por eso é unha herencia do astur leonés. O mirandés quedou aí apartado, como o portugués se impuso desde o século XIII, eles quedaron aí no monte, aí estaban. Pero no século XX, cando se introduce o ensino obligatorio, a emigración tremenda, pois empezou a flaquear e a casi desaparecer. Non se sabía, pensaban que era falar casurro, pero Leite de Vasconcelos descubriu o idioma en 1881, descubriu que era un idioma de seu, e que era un idioma, e fixo un traballo monstruoso sobre o idioma, e presentou un idioma novo que era o mirandés. Escribiu un pequeno libro, bueno, que foron 8 poemas, os primeiros 8 poemas que se facían en lingua moderna do mirandés, e que decían que era un problema, que eran unos poemas de amor, pero non era só de amor, porque só vou ler 4 versos de unha cosa que se chama a lingua, e dice 150 anos antes, e dice, foi unha previsión, dice: desgraciado daquel que abandonando la patria en que naciu la caza el horto, tamén se esquece da fala cando el queres ver tamén que estea morto. Eso decía Vasconcelos, que non era tanto poemas de amor, sino que a semana pasada estiven ali a ver como andaba o mirandés,
están esperando, porque despois de 20 anos o mirandés declarouse en 1999 a única lingua xunto con portugués oficial en Portugal, pero non lle deron cartos, non hai orzamentos, entón o mirandés va fatal, porque non hai libros, non hai dicionarios, non hai ensino, non hai maestros, cada un fai o que pode, que decir nada. Pero despois de 20 e pico anos e de que escribimos todo o mundo protestando ao goberno portugués, cando se cumplían 20 anos, a ver que pasa co mirandés, que se está esmorecendo, a ver que pasa, parece que dentro de 2 ou 3 meses, por fin, o goberno portugués va a firmar o documento que hai en Europa sobre as linguas minoritarias, e o momento que o firme se podrá obligar ao goberno portugués a que financie e a que poña un orzamento serio para o idioma mirandés, que está a punto de crack e de reventar. Eu estive aí outro día, regalei unos libros e tal, e me dixeron, firma aquí e tal. Firmei o libro de invitados, estaba delante de min o presidente da República Portuguesa. Digo, pero teño que firmar aquí. Sí, firma aquí. E tal, digo, bueno, pero este señor dice, no, que ahora van a firmar e que por fin va a haber orzamento e por fin van a arreglar o idioma mirandés. Dije, bueno, pues a ver si é verdad, a ver si mirandés sale do seu burato que está moi difícil de salir. E vamos unhas poucas palabras sobre o euskera. El vasco, el euskera é un idioma que suscita moita simpatía no mundo, porque é un idioma que non ten que ver co greco, non ten que ver co latín, non é unha lengua indoeuropea, non se sabe de onde ven, non? E desde Unamuno e Humboldt, que foron Humboldt o primeiro que estudiou os idiomas e tal, e pensan que era o idioma antigo de Europa, o ibérico, porque as planchas que hai en toda a zona lusitania de Portugal e de Extremadura, hai algunhas palabras en esas planchas de plomo que son palabras en euskera. Entón sempre se está pensando neso, de que poda ser o idioma. Es máis, hai algunhas palabras en vasco, por exemplo, aitzkolari, que es los cortadores de leña, ¿no? Esos que salen aí cortando troncos. Aitz, no fondo, quere decir pedra. Entón son cortadores de pedra, non cortadores de madeira, que podían ser cortadores de madeira. É dicir, é moi posible que sea un idioma prehistórico, non? E por eso ten tantas simpatías. E no País Vasco, que é o que contaba antes, levan 40 anos de autonomía. Os vascos se chaman a sí mismos eukasleak, euskera, euskadi, que quere decir os que falan euskera, o país do euskera. Hai poucos países que o seu fundamento sea o idioma e que se reconozan polo idioma. Entón é moi forte, pero é complicado, e non a gramática e a forma de falar é máis sinxela que o portugués e que o castelán. O que é complicado son as palabras, que non hai Dios que as entenda, porque agua fría, auga fría, ure otza, dame un beixo, e carri musubat. Que cosa entiende eso? Quer decir, viño tinto, ardúa belza, que eso non hai manera. Entón, se non estás en unha aldea, en unha vila onde se fale, pues, é imposible. E por eso, despois de 40 anos dos vascos gastar moito diñeiro varios tipos de ensino, de o A, o B, o C, segundo obligatorio, escoller os funcionarios varios anos para que vayan incorporando o idioma obligatoriamente, dando tempo e todo eso, están orgullosos de que hai 300.000 novos falantes dos rapaces, pero fala euskera aproximadamente un 20%. Pero na capital económica do País Vasco, que é Bilbao, onde eu estuve moitos anos e onde vou todos os anos, fala euskera na rúa un 2-3%. En Vitoria menos, pero en Guipúzcoa moito máis. Entón os avances son moi lentos. Por qué? Decimos que tanto
políticamente o tanto económicamente non é fácil reflotar un idioma, como é tampouco fácil afundirlo. E sobre todo o idioma non se pode utilizar como arma. Eso crea unas resistencias terribles. A cuestión do idioma é unha cuestión de tenacidade, é unha cuestión de amor. O persona que está en Galiza e que non ame as tradicións, os cánticos, o folclore e o idioma é un idiota. Pasar a outras cousas de que eu sou nacionalista, eu quero independencia, eso xa é outro tema, pero estos outros temas, eso hai que presentarlo así. Se utilizas o idioma como arma reboladiza, entón crea resistencias. Pasou no País Vasco un certo tempo, pero hoxe están forzando e van moi lentamente. Por qué? Porque os idiomas van lentamente e as variables que utilizan en un idioma son variables sociais, non son ni políticas ni económicas solamente. A ver se podemos discutir. Eu xa rematei, señores.